Foi un detalle que Delmiro viñese despedilo en nome do concello. Ao meu funeral seguro que non vén. <laughs> Meu Deus, miren o que pensa. Ben. Tranquilo, don Crisanto, que eu sí que lle vou. Iria, podo falar contigo un momento? Claro. Toma. Gustaríame que a gardases ti. Que pasa, que ti non a queres? No, no. Non é iso. Gústame moito esa foto. Por iso quero que a teñas. Horacio. Iria, eu teño que pedirche perdón. Perdón. Por fallarche. Falleiche como amigo. Falleiche tamén como sacerdote, aínda que ti non sexas crente. E falleiche tamén como compañeiro. Non fagas caso que che dixen o outro día. No. Estaba de mal humor. No, tiñas toda a razón. Verás, Iria. Eu decidín entregarlle a miña vida a Deus. Iso significa tamén entregárllela aos demais. Sen excepcións, sen exclusividades. Supoño que che pedín moito co das clases de baile. No, que va. Es unha muller estupenda, Iria. Horacio, por favor. É certo. Es unha gran muller. Unha muller maravillosa. É unha gran persoa. Ademais, coñecerte fíxome entender moito mellor esta vida. Pero tamén me fixo entender que o mundo ten moitísimo que ofrecerche. Eu son un simple cura. Mais nada. Enténdelo. Horacio, eu non asinei a folla para que quedases. Pero en realidade eu quero que quedes. Sí, Iria, Iria, Iria. Iria. Oh, non imos facer como Elsa, verdade? Non. Imos te extrañar moito. Eso ata que lle colla o truco cura novo. Aínda me debes un baile. Sí, dende o concurso. Xa sei que non teño dereito, pero faríame moita ilusión. Por linda y graciosa te quiero y en vez de decirte un piropo, María Dolores,. Te canto un bolero.